Dicía Simone de Beauvoir, non esquezades xamais que bastará unha crise política, económica ou relixiosa para que os dereitos das mulleres volvan ser cuestionados. Debemos estar vixiantes toda a nosa vida. Nos últimos tempos, o feminismo callou na conciencia cidadá como nunca antes o fixera. Así o demostran as potentes manifestacións ao longo de todo este último ano. Fronte a este movimento transversal, produciuse unha forte reacción en contra, que traballa arreo para buscar a involución. O iso desta reacción articúlase en torno á negación da existencia mesma do patriarcado como sistema que somete, exclúe, marxina e invisibiliza as mulleres. Vemos como se propagan mentiras tóxicas que corren como a pólvora nas redes sociais, difamando o movimento feminista, manipulando a poboación menos informada e reafirmando posicións ideolóxicas, reaccionarias e antidemocráticas. Despois de anos de loita, acadamos un consenso internacional que admite a existencia da violencia que sofrimos as mulleres polo único feito de selo. A reacción pretende converter as leis que tentan amparar especificamente as mulleres fronte á violencia machista en leis de violencia doméstica ou violencia intrafamiliar que ocultan a verdadeira raíz do problema e impiden a súa solución. Por iso hai que dar un paso adiante na nosa implicación a dos homes na deconstrucción do imaginario da masculinidade tradicional, porque outras formas de sermos homes son posibles. Os homes que queremos ser feministas non precisamos ter espazo no feminismo. O que precisamos é facer feministas os espazos que habitamos. A casa, o traballo, a política, a cultura, o deporte, as redes, a cama. Temos dereito a chorar e expresar as nosas emocións sen pensar que por iso somos menos homes. Temos que aprender a resolver os conflictos de forma pacífica, porque non é máis home quen se impón pola forza. Sabemos que non somos menos homes por querer corresponsabilizarnos do coidado. Non podemos seguir interpretando as denuncias que fai o feminismo como un ataque persoal. Cada quen terá que revisar que parte de responsabilidade ten no comportamento denunciado. Que non é feminista non defende os dereitos humanos nin a democracia. O feminismo é un movimento transversal que impugna o núcleo do actual sistema neoliberal, ao desvelar que funciona grazas a que as mulleres se fan cargo do cuidado da vida de forma gratuita e invisible. Ademais de combater a violencia, mira ao futuro e fai propostas que son unha vía de solución á crise económica e democrática. E aos desafíos ecolóxicos que temos como humanidade. No manifesto do ano pasado dicíamos: ateneístas, mulleres e homes, seres humanos con dignidade, principios e compromisos coa igualdade e contra o feminicidio, nós tamén feministas. Nin un paso atrás na igualdade. Ni un paso atrás na igualdade. En igualdade, ningún paso atrás. Ningún paso atrás na igualdade. Serás aquela que quixeche ser, serás a indómita muller, serás no ar un puño arder, e ti só ti a terra ti farás tremer. Emancipada xa de calquera dor, vas sorrindo como aquela que non ten temor, sabe
Ets la forta tempesta d'abril, un oasi amarg pels teus enemics. Ets la forta tempesta d'abril, el sol que esclata les flors, un oasi amarg pels teus enemics. L'esporta que brilla la nit. Seràs aquella que quixete ser.